Ignorante vivín lonxe deste meu paraíso. Canta riqueza que houbo e aquí hai. Os camiños seguen aquí, despois de noites e de días de ausencia, e de anos. Pisalos de novo e escoitalos é o que agardan. Ensinar as engurras e o chan novo. Enraizar outra volta no ser dun. Aquí segue a ría, a terra, a ponte. Ela une as vontades das dúas beiras. E o mar. O mar. Que beleza. Que riqueza. Estes son os nosos camiños. Pero esta ponte non é o menor deles. O mar como complemento da terra. O xunco, o argazo, as salinas, a ostreira, o marisco, mantenza, a armonía natural de Bergondo. Como medraban os nabos con 2 carros de patexo. Iso sí, había que arar e tapar, senón entre os que viñan vivos e os que escapaban e os que levaban as gaivotas quedaban na metade. A beira da ría, prados. Non, hoxe non, ben se ve. Reparabas nas vacas e podías levar un peixe para a casa. Aí abaixo, as salinas. Traballabas en elas con arte, un mundo ido. Pero tamén agora a xente vive ben. Estreiteces haberá, pero en xeral vese que vive ben. E alégrome. Tal vez vai eu maior para retornar, pero a terra tira. Cada pouco xorde nos adentros e estoura como un remuíño de emoción asolagado. Este, para min, segue sendo o paraíso. A ría, o mar e a terra seguen estando aí e ofrecendo a riqueza que teñen. Bo día, que van a romería ou a xuncal? A romería, Pucho, pola mañá. Imos ao xuncal. Queredes vir con nós? Ali tedes prados amplos para poder descorrer. Pero moi ledos ides. Sí, estamos contentos porque hoxe veñen os nosos curmás da Coruña a pasar uns días con nós e ímolo pasar moi ben con eles. E como nós xa estamos de vacacións, tamén non van pasar eles con nós. E para que queremos xunto? Ai, home, a ver, claro que vos non tendes animais, non? Mira, pois para estrar as cortes, facer a cama as vacas, as ovellas e mesmo os porcos. E onde vai? Vai aí co bote Ramón, traémolo ata Miudelo e logo co carro. Pero primeiro hai que segalo, despois o secamos e xa no inverno estramos as cortes con el. E logo vos para onde ides? Ainda que eu creo que xa sei. Hoxe imos á praia coas nosas culleres a coller os mellores longueiróns e os mellores navallas para darlles unha boa benvida aos nosos curmáns. Cos apeiros que levades, vai vos cumprir a vos o bote máis o carro. Non sería a primeira vez. Imos xurdirnos tanto a collelos como a vosa chega de cargar o xunco. Ai, moi habilidosa te ves, Mira, deberíades vir cun saco e aí vindes cuns caldeiriños. Nada, muller, deixámosles noso bote, que carguen eles primeiro e despois xa nos axudan a nós a cargalo de xunco. Xa está, listo para cargar o xunco, pero primeiro comemos. Ai, non, despois que se non sube a marea, vai ser mellor cargar nós primeiro o xunco e despois xa miramos a ver canto tendes aí xunto. Diso nada, non se fían, pois a ver quen xunta antes e máis se vostedes o xunco, ou nós saben unhos longueiróns, unhas pouquiñas berberechos, unhas ameixiñas e ao mellor até collemos minchas. E nécoras, esas levan máis tempo, pero tamén son máis grandes. Pois mira, ti vas as nécoras que do outro xa me ocupo eu. Moi valente te ves. Pois veña, a ver quen colle antes para encher o bote.
Ainda así vai ser mellor cargarnos primeiro, Despois sube a marea, Non vai a ser nos estrague o traballo. Diso nada, quen xunte antes e máis cargo. Dito está dito e non pode romper unha promesa. Eu só as nécoras non vou. Que como xente amaba, non me deixou. Tes razón, pois ven comigo ou vai con eles. Fai o que queiras, as nécoras teremos que ir outro día. Ben, eres ben atrevido. Mira, primeiro cargamos nós, e despois axudamos vos a vos. Xa verás como entre todos imos coller dabondo para que podades recibir o xantar como é debido aos vosos curmáns. E seguro que aínda vos sobra algo para poderdes vender nalgunha casa de comidas. Ai, meus pobres, teñen medo de que xuntemos nós primeiro. Non, home, non, pero a marea, echa a marea, Ademais, o trato non está mal. Primeiro colledes para vos e logo ainda facedes uns cartiños, Eu creo que é mellor así. Ai, que raro, a nena boa facendo o que din os maiores. Mirade, facemos como que irades, pero xa veredes como non fai falta que nos axudedes. Oxalá sea así, pero senón, contade ca nosa axuda. Trato feito? De acordo, trato feito, pero ides ver. Imos aló, veña, que a mañá corre. Quen fora novo como a vos. Ata despois, rapaces. Ai, como a eles acuches máis preguiceiro e menos atrevido, e así saliches de túzaro. Veña, muller, que dirás? Ai, verdades como puños, verdades como puños. Canta a miña compañeira, canta. Que tempos! Velaí segue o embarcadoiro a carón da ponte. Canta xente de San Pantaleón, de Insua, de Porto. Ten pasado a lancha do ferreiro para ir pola mañá á Praza Asada ou á feira a Guísamo. Pasaban xente e gando. Ás 4 e ás 5 xa estaban chamando por el. E o crego, seguirá sendo o mesmo. Moito cambiache, Manolo. Ramón! Ramón Montureira! O mesmo. Pero Ramón, que alegría! E que pasa aquí? Pois vinte ver. Alegro-me ben. Pasa. E logo onde paras? Pois na casa de sempre, na meus pais. Ainda que está deshabitada desde que morreron, ainda así está para vivir. Teño que facerlle un par de amaños, pero para vivir ainda está. E como é que che deu por volver? Pois porque alá estaba só. Xa sabes que eu nunca cheguei a casar. E a terra dun chama. O de casar é o de menos. O malo é cando un se sinte só. Iso é certo. Como me alegra verte. E a mí. Alegro-me ben de verte. E eu. E notarás isto moi cambiado, non? Moito. A pouco máis non son quen de dar coa casa. Agora, as estradas e as pistas están todas asfaltadas. Hai unha casa en cada recuncho. E, por certo, que foi da ostreira? A que había nas salinas? Lembraste das ostras, Devecías por elas. Pois se vas agora xa verás como está. O sitio xa di por si, coa riqueza que ali había. Íamos ao xunco, o ropuallo, toda clase de peixes e mariscos. Isto era a ría máis rica de Galicia, Manolo. Isto era toda unha riqueza. Era unha riqueza e aínda sigue sendo. De outro xeito, pero sigue sendo. E que foi da rapaza aquela de Santa Marta, do pelo crecho? A que era a sobrinha do ferreiro, do que pasaba xente na lancha en Pedrido, antes de haber a ponte. Sigue che acordando. Non, sí. Pois ti marchaches e ela buscou vida. Agora é viúva. E aínda non di mal. Días perdidos pasabas ti na lancha esperando a ver se ela se acercaba por ali. Non era para tanto. A ver,
namoriscado dela estaba, non chegou negar. Pero xurdiu a oportunidade de irme a Nova York. E para o fun, igual que marcharmos daqui outros moitos de toda esta contorna. Así e todo vos erades dous irmáns de casa con posibles. Tiñades vacas, ovellas, matabades 2 porcos que cebabades, non tiñades problema para pagar o arrendo. Tiñades unha boa horta. Iso é certo. Ainda lembro un ano que collemos fabas como para 3 casas. Só o que sacamos coas que vendemos, e ainda deixamos para nós para todo o ano, mercamos os porcos da ceba. E meu pai, lembrarás que andaba mercando e vendendo por toda a contorna. Por iso se me foi máis raro entender como marchaches así, da noite para a mañá. Facenda tiñas. Necesidade pouca. Unha rapaza no ollo. Xo digo así, de súpeto, al percorrer o mundo, sen pensalo moito. E non sería que te enteraches de que esa rapaza era do orfanato de Mariñán, das do Pazo? Porque ti tiñas confianza con alguna das monxas. Iso é certo, pero non, home. É verdade, perdón. E falando do Pazo, que mo leva agora? Agora leva a Deputación. Si queres, despois imos dar un paseo por os xardíns do Pazo e ves como están. Podemos ir ao embarcadoiro, como recordas e como está agora. Ali comenzaba o seu recreo pola ría os señores do Pazo todas as tardes. Lembro ben. O que non vin foi lancha ninguna daquelas pola ría levando mercadorías cara a Betanzos. Como rebulía a vida pola ría. Sí, rebulía, pero todo iso acabouse. Velaí a estrada. Novos mundos e novos xeitos de se mover. Lembrarás tamén cando íamos descalzos por as rochas, buscando as caramechas, ameixas, longueiróns, mexillóns, navallas. O mar aínda sigue sendo fonte de vida. O que pasa é que agora é de distinto xeito. O mar axudaba moito, porque era medio de transporte e fonte de recursos que complementaban os que sacábamos da terra. Era unha riqueza todo. E polo que dis agora tamén o é. Sí, riqueza sería, Ramón, riqueza sería, pero ti marchaches. Cantos anos botaches? Máis de 60. Madia levo a topar isto cambiado. Nalgúnas cousas non o vexo peor, pero noutras... Como en todos os sitios, Ramón, como en todos os sitios. Imos dar un paseo por os xardíns do Pazo e seguimos falando. Bueno, pero antes remataremos de tomar un churiciño, non? Eso xa nin se pregunta.